A localidade sonense de Portosín acollerá este próximo domingo 17 de marzo o Portosín Trail, a terceira das probas incluídas no circuito Arousa Revolution Trail Series, que organiza a Asociación Arousaneo. A proba, novidade no circuito, constará duns 14,5 km de percorrido, segundo os entendidos neste deporte a máis dura do circuito, que incluirá ademais carreira a pé de praia. É a proba máis dura das 5 que compoñen o circuito, se atendemos ao perfil técnico, quizáis cada un valora o seu, pero unha das máis bonitas. A posibilidade de correr pola praia, tanto a da Gafa como a da Hornanda, a posibilidade de chegar casi ao cumio do Monte Iroite, casi, chegamos, non facemos cumio, pero estamos aí, descubrir fragas, sendas e camiños todas na zona de Camboño, Miñortos, a Silva, e todo eso son realmente paisaxes escondidos moi espectaculares, que a súa vez van a ter o seu punto de dureza, que é o que reclaman os corredores. Dende o Concello sonense destacaron a importancia da proba. A Concellería de Deportes e o Concello de Portosón sempre promocionando o deporte ano a ano, e nestas fechas de entre o Entroido e a Semana Santa temos unha proba deportiva das máis importantes que se poden celebrar aquí. A parte da Sinsón, creo que o Trail Series, o Portosín Trail, é a segunda proba máis importante falando de atletismo, na cal nos vamos a volcar cos maiores esforzos. As inscricións poderán formalizarse a través da web www.arousa.com ata o próximo mércores 13 de marzo. As próximas citas do circuito Arousa Revolution Trail Series 2019 terán lugar o 7 de abril co Portus Apóstoli Trail en Noia e posteriormente o Barbanza 42K Trail en Ribeira, proba que pechará esta edición.